me vir aquí a presentar. E, bueno, dividimos en grupos e despois de escoller o lema, cada grupo fixo o seu spot. Creo que todos transmiten unha idea de que dando un pouco de ti podes recibir moito máis dos demais e podemos facer un mundo mellor. Dous deles é moi gráfico e outros salen persoas interpretando. Ainda que, bueno, todos son prácticamente ca mesma idea e ca mesma intención. Ao longo do curso aproveitamos todos os días para facer calquera actividade solidaria, desde vender cousas, transmitir os coñecementos solidarios que temos aos máis pequenos, vamos dar charlas durante todo o curso, ca profesora especialmente de religión, en atención educativa e en ciudadanía. E, bueno, intentamos que todo o centro este comprometido con as causas solidarias. Moi ben. Este curso que quixeras? Porque creo que houve por aí cosas de radio e non? Si, o ano pasado xa fixemos varios spots de radio, dependendo do día. Por exemplo, xa para o Día dos Dereitos dos Nenos temos preparado algo este ano. E aparte, o que estamos realizando ahora en Educación para a Ciudadanía é unhas cartas na que pedimos mellores condicións para o noso colexio. Bueno, tamén vamos participar polo Día dos Dereitos da Muller, é dicir, polo da violencia de xénero, nos concursos que describir uns twitters e unhas cartas e, bueno, ao longo do curso xa vamos ver. Esta forma de aprender. Porque, claro, estades facendo moitas actividades moi distintas, nas que sempre participades, propoñedes. A ti que che parece esa forma de participar e aprender? Non é matemáticas, nin é sociales, é dicir, non temos libreta, non escribimos, sencillamente aprendemos algo que para min, polo menos, é máis importante que esos valores que hemos de ter na nosa sociedade e como nos debemos comportar cos demais. Eu non podería decir o mellor tampouco, Sí.